Fai xa unha chea de tempo e tiño aí como unha asignatura pendente, era coñecer os torrentes de Mácara no río Ulla, no concello de Palas de Rei. Falaronme de que era un sitio realmente espectacular, interesante, e hoxe vamos a facer de ir acompañado, como sempre, de Luz e de María. Luz anda por aí preparando, aparcando o coche, e María, que é a que está detrás da cámara. E claro, vamos a intentar compartilo con todos vós. E despois de chegar a unha aldea coñecida como Ramil, aí hai un pequeno sitio no medio de unha carballeira onde deixar o coche. Non hai moita xente, había solamente 2 coches aparcados, e meterse río arriba polo sendeiro que parte de aí, dese pequeno aparcamiento, río arriba, e vamos a coñecer o sitio. Veña. Eu pensei que había que andar moito máis, e ao pouquinho de chegar xa deixei unha torrentera como nunca. Ala, o Mácara, as torrenteras do Mácara. O camiño, en algúns xeitos, bueno, aprecianse que houve restos de alguna pasarela de peldaños, hoxe xa desaparecido. Aínda así, paga a pena este pequeno esforzo. Eso si, hai que ir con cuidado, porque un resbalón pode costar un disgusto serio. Vale, veña, continuamos. ¡Wow! ¡Qué chulada! Como non poder quedar asombrado a ver este salto. Hai máis, de aí para arriba. Este quizás é un dos saltos máis grandes que fai o río Ulla na torrentera de Mácara. E a verdade é que resulta relaxante ver este caudal, aunque o río trae pouca agua, resulta relaxante poder. E chamaba a atención non solamente os que facemos fotos, facemos aquí, veñen dúas mozas senderistas, e tamén co seu dispositivo móvil, foto, porque claro, é como encontrarte aí, bien. Espero que vos guste, xa pondremos máis información, máis fotos, e se vos gusta o traballo, compartídelo e dadelle a me gusta, vale? Torrenteras de Mácara e Palas de Rei, río Ulla.